O Boiro Xuvenil afronta este sábado o partido máis importante da temporada. Mídense o Centeza Academy na volta da primeira ronda do playoff de ascenso á Liga Nacional. O 2-2 da ida deixa o encontro totalmente aberto. Conta atrás para o partido do ano no Boiro Xuvenil. O terceiro posto na Liga valeulles para acceder ao playoff de ascenso á Liga Nacional e este sábado disputarán o partido de volta ante o Centeza Academy. Na ida en Valiño non pasaron do empate nun partido disputado a partes iguais, polo que os azuis intentarán selar o pase á seguinte ronda en terras ourensás. Unha temporada que, aínda sen estar rematada, xa dá por contento ao seu entrenador. Super contentos. É verdade que na fase regular, desde principio de temporada que arrancamos finales de julio, principios de agosto, moi contentos, todo o corpo técnico, incluso os coordinadores cando andaban polo campo, sempre unha disposición estupenda por parte dos chavales a hora de entrenar, sin faltar, competindo durante a semana, bueno, pois intentando ganarse un puesto de cara ao finde, dentro desa boa sintonía que foi ao largo destes meses de competición, pois fixaron que agora na jornada 30, que foi a última da fase regular, pois acabáramos nun terceiro puesto. Un ano que culminou xa en todo un éxito co acceso á fase, pero que non sorprende ao Zores. Asegura que xa dende a pretemporada se podía intuir onde acabaría. O ano preséntase bonito, preséntase divertido, polo grupo humano que sabía que íbamos a ter, tanto a nivel futbolístico como a nivel personal. Sei que as rapaces eu xa os levo moitos anos entrenando e xa os controlo de outras temporadas, eran chavales magníficos e máis con un nivel moi bo, unha predisposición, eso que dixi antes, super boa, a hora de apretar, a hora de competir e a hora de ganarse un puesto. E a principios de agosto dixenlle, eu non tiña como un objetivo ningún puesto na clasificación, por parte de club menos, pero digamos que o meu adentro imaginaba, creía, pensaba, esperaba que podíamos acabar eso nos puestos altos. Agora afrontan o partido ante o Cente despois de empatar na ida en Valiño. Deberán loitar polo pase fora da casa, un factor que o adestrador boirense cree que pode ser beneficioso para os seus pupilos. Porque creo que no partido de ida non estivemos ao noso mellor nivel. Nese margen de mellora, creo que pode suplir calquer cousa, calquer condicionante relacionado co seu campo, coa súa xente. Ao final, nós aquí na ida, campo super cheo, os chavales non están acostumbrados a tanta, non sei, presión, digamos, externa, eso tamén che condiciona un pouquiño a hora dos nervios e demais. Eu creo que eso no partido de volta non vai a habelo, no sentido de que eles non van sentirse expostos a 600 veciños, por explicarlo de alguna forma. Por iso, chegan ao encontro con presión cero. Isto é un premio de un moi bo traballo feito ao largo de 9 meses. Agora o que temos é que disfrutalo. Eu jamás me marquei un objetivo individual de necesitar ascender, jamás o club me notificou que tiñamos que ascender ou intentar polo menos, entón a presión é cero. Aínda que a temporada lle queda un partido, e tal vez un dos máis importantes, independentemente do seu resultado, o Zores xa lle dá un sobresaínte ao ano polo gran nivel futbolístico e humano dos seus xogadores. Sobresaliente porque é iso. Cando ti acaba o domingo, se che presenta unha nova semana, sentimos moitísimas ganas de vir a entrenar porque disfrutamos cos chavales. Xa dixo que recalcar o de antes, un grupo humano de 10 que fai que todo canto se faja, desde o quentamento hasta os estiramentos ao largo dos entrenos, ao largo da semana e nos partidos, pois disfrútalo moitísimo. Entonces, sobresaliente, por supuesto. Xa se nos vamos a aspectos de clasificación e aspectos de puntos e demais cousas, pois suman totalmente a ese sentir.